Feridas de guerra antes do partido do Celta no campo do Hércules. A victoria do Alavés exixe ao equipo de Eusebio un esforzo supremo diante dun rival que se xoga o ascenso. E as cousas non comezan ben cando o árbitro asubía penalti nunha obstrucción de Roberto Lago a Tote. Parece que o dianteiro que se bota en riba de Roberto, o encargado de transformar o penalti, Javi Farinós. Pero este Celta reacciona, en o primeiro tempo dalle a volta ao marcador. Silas consegue o empate no minuto 20. Medio gol na asistencia de Trasorras e outro medio na tranquilidade para definir de Silas. A 1-2 consegue o lateral Edu Moya cun lanzamento dende a frontal que peta nun defensa do Hércules. E o primeiro gol que marca Edu Moya en toda a súa carreira coa perna esquerda. O máis difícil estaba conseguido, pero un erro de concentración á saída dun córner permítelle a Delibasic empatar no engadido, aínda na primeira metade. Na segunda, o Celta controla o partido ata que no minuto 35 o colexiado expulsa a Diney por unha agresión. O goleador perderase o partido diante do Alavés. En o minuto 94, outra vez a polémica. Penalti de Noguerola Tote, outra vez como a semana pasada. Na última xogada do partido, Farinós ten a oportunidade de enganchar o Hércules ao ascenso. Non fallara ningún penalti, pero manda o poste no momento crucial. Así son as últimas xornadas de tensión, de nervios e un partido dramático que lle agarda o Celta pro vindeiro sábado.